O BNG e o PSOE de Ribeira impulsan un plan de mellora da seguridade viaria e de creación de 20 prazas de estacionamento no barrio das Avesadas. Os grupos nacionalista e socialista de Ribeira veñen de unirse nunha iniciativa conxunta que presentarán no pleno da corporación para o seu debate. Trátase dun plan para reactivar e executar actuacións de mellora de seguridade viaria que se iniciaron antes da moción de censura, ademais de incluir a creación de estacionamentos gratuitos no barrio das Avesadas. Antes da moción de censura estábamos culminando un traballo para reforzar a seguranza viaria neste barrio das Avesadas e, por tanto, a moción de censura truncou esa posibilidade. Agora sabemos que o Goberno Municipal de Ribeira quere deter un proxecto que beneficiaría non só a todo o barrio das Avesadas, senón tamén a toda a veciñanza que se achega a esta vila dende a Mamo. Estamos falando de que converter o último tramo da Rúa Estatuto na que nos atopamos no barrio das Avesadas en sentido único permitiría gañar unhas 20 prazas de estacionamento gratuito entre vehículos, persoas con mobilidade reducida e motocicletas. E reforzar a seguridade nas estradas con pintura viaria na contorna da Rúa Xoana Torres. Na rotonda que hai da Poutada entre os aparcadoiros disuasorios e, ademais, pintar o aparcadoiro disuasorio que está asfaltado. Eso permitiría gañar outras case 20 prazas de estacionamento gratuito para toda a veciñanza de Ribeira e, ademais, permitiría ordenar o tráfico dunha maneira correcta e ampliar as beirarrúas tendo máis espazo para os peóns. Por tanto, estas medidas que presentamos dende o BNG e dende o Partido Socialista permitirían mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas do barrio das Avesadas, tendo unha circulación máis fluida, un tráfico máis ordenado, pero tamén tendo rúas de sentido único que permitirían avanzar progresivamente en espazos peonís máis amplos para as persoas. Algo que define de esencial para o barrio, xa que afirma que carece de accesibilidade universal ou contar cunhas beirarrúas moi estreitas e grandes pendentes. O voceiro socialista Francisco Suárez Puerta apunta que son medidas importantes para garantir a seguridade viaria e dar alternativas á veciñanza. Mismo que dentro do malecón de Ribeira, Portos de Galicia acabe de restringir o aparcamento e vese reducido ese aparcamento dentro do casco urbán, vai facilitar que os veciños podan levar a cabo o seu día a día dentro deste barrio, pero no resto do concello tamén, xa que vemos como a peatonalización, que estamos a favor dela, reduce os aparcamentos, debemos crear aparcamentos noutros lados, senón os veciños pouco a pouco que se van vindo fora do que é o centro urbán por non poder acudir a el nos seus vehículos. Ademais, se solicita pintado e mellora da accesibilidade do que é o vial, porque entendemos que este barrio, que é un dos pulmóns do centro da vida de Ribeira a día de hoxe, necesita esa mellora. Hai que ter en conta que temos un centro educativo aquí ao lado, un parque infantil, polo tanto, calmar o tráfico e mellorar a accesibilidade a estes dous puntos nos parece que son unha necesidade. As dúas agrupacións sinalan que a posta en marcha destas actuacións permitirá incrementar de forma notable a seguridade viaria, a protección dos peóns, mellorar a accesibilidade das Avesadas e ampliar a oferta de estacionamento gratuito.